nun auténtico saqueo á sanidade pública. E vou a dar datos que así o están a reflectir. Fíxese, mire, o orzamento adicado aos ERGAS á sanidade neste ano 2014 é de 3.326 millóns de euros. Pero fíxese, máis do 50%, exactamente o 57,21% do mesmo, vai adicado á privatización da sanidade. 1.624 millóns de euros de xeito directo e casi 300 millóns de euros, 289 millóns de euros, a eses centros concertados que son a prioridade para vostede e para as empresas amigas do Partido Popular, as empresas do señor Rato, de Güemes, de Romai Becaría e de moitos outros que teñen intereses potentísimos na sanidade privada. É dicir que vostedes están co diñeiro de todos e todas nós, co diñeiro público, e gobernando para uns poucos, para os seus amigos. Por certo, amigos que tamén financian irregularmente ao Partido Popular, segundo di o xuiz Ruz nos autos que está a dictar nestes días. É dicir, as súas políticas o que fan é converter un dereito universal, gratuito, público, de calidade, como debería de ser, nun auténtico negocio lucrativo para moitos dos seus amigos. O que vostedes están a facer, xustamente, é garantir que os seus amigos se enriquezcan, eso sí, á costa de que outras persoas teñan que morrer antes. Porque outras persoas, señor Feijó, van morrer antes. E dígolle máis, van a morrer antes, tanto como que, efectivamente, vostede cree que dende os despachos, con esas actitudes limpas, non se mata a xente, pero sí se mata a xente. E o están a decir os informes públicos, cos recortes que vostedes están a practicar na sanidade pública. Porque, efectivamente, dende os despachos, vostedes, a súa conselleira, está asinando permanentemente privatizacións da xestión sanitaria, que, insisto, vai a supor mortes no noso país e incremento de enfermidade, de dor e de sufrimento. Pero non somente eso, señor Feijó, que dígolle máis, e que estas son as verdadeiras armas de destrucción masiva. E tamén quería, nesta primeira intervención, dicirlle que hoxe é o Día da Saúde da Muller. Eu son muller, como é evidente, pero mire, quero lembrarlle, señor Feijó, que están a pechar os COF no noso país. Quero lembrarlle que hoxe a consulta de xinecoloxía de As Pontes está en risco. Quero lembrarlle hoxe que as mulleres tamén temos dereitos. E quero que nos diga se vostede vai a deixar de saquear a sanidade pública para que os seus amigos sigan a facer negocio. Ten a palabra o presidente da Xunta. Señoría, comprendo as dificultades que están a pasar desde o punto de vista electoral, pero de isto non estamos falando aquí. Do que estamos falando é da sanidade pública e das insurias, das insidias, que vostede unha vez máis volve a plantexar hacia máis de 30.000 familias que se dedican a prestar un das mellores sanidades públicas de Europa. É certo que eu tiven que escoitar neste Parlamento, e están as actas, os maiores ataques á sanidade pública do país. Que os médicos daban altas a cambio de 30 euros, están no Diario de Sesións. Que os galegos ían ter menos medicamentos que noutras comunidades autónomas, no Diario de Sesións. Que se iba a cobrar 200 euros por unha consulta e 513 por día de hospitalización, está no Diario de Sesións. Que se iba a quitar a prestación aos parados, está no Diario de Sesións. Agora vostede fala de morrer antes e de armas de destrucción masiva na sanidade. Alá vostede, señoría. Alá vostede. Si quero decirlle que debería de poñerse de acordo, polo menos, con alguén que de momento está nas súas filas. Porque do mesmo xeito que se pide máis diñeiro para o hospital concertado de Povisa, se dice que se incrementa o diñeiro para os hospitales concertados. En que quedamos, señoría? Probablemente agora pasará unha diputada máis o grupo visto. Pero o certo é verdade que podían poñerse de acordo no seu grupo e dicir: queren máis diñeiro para o hospital concertado, poñemos o que nos parece suficiente. Vos piden máis nunha sesión e noutra piden menos. En todo caso, mire, durante os anos 2009 a todo agora disminuíron un 5%. De que me está falando vostede de incrementar os conceptos da sanidade? Si nos os disminuímos un 5%, un goberno teóricamente progresista os incrementaba nun 44%. Mire, señoría, a verdade
e a certeza é que cando un cidadán pasa pola Coruña incrementamos por 5 a superficie das urxencias, de 1000 metros a 5000 metros cuadrados as urxencias do hospital. Cando un pasa por ser un dos grandes hospitais públicos en construcción, xa non de España, de Europa. Cando un pasa por Lugo recordará que este hospital se abriu e se equipou completamente en época de crisis. Si vostede me acompañara a Ourense, verá como se inician os traballos para facer un bañeiro portavoz do BNG, que adxudicaremos o contrato para o proxecto construtivo do Hospital da Mariña, ampliando. Vamos a adxudicar a obra de ampliación do Hospital do Salnés. Como vostede pode ver, vostede no verá ou se dedica a insidiar a sanidade e a sanidade pública. Moitas gracias, señor presidente. Réplica. Señor Feijóo, eu pensaba dende pequeniña que os presidentes eran rigurosos cando falaban e cando manexaban os datos eran rigurosos. Lamento que vostede non teña nin siquiera ese nivel para vir aquí con os galegos e as galegas. E efectivamente, estou de acordo con vostedes. Vostedes agora teñen que facer favores aos seus amigos. Teñen que construir, pero homens e traballadoras da sanidade pública, atacando, recortando os seus dereitos e pechando camas, señor Feijóo. Claro que sí, pero mire, informes públicos, señor Feijóo. Igual que os informes públicos están a dicir, como nos tempos de Thatcher, que as privatizacións na sanidade es datos. Mire, para que lle quede claro, o que nos defendemos en Povisa é que o Partido Popular cumpla as sentenzas judiciais e garanta e defenda os dereitos dos sitios nas empresas que cumplan as sentenzas que non están a respetar. E mire, algún datiño máis, porque é interesante, Mire, as básicas importantes, falo particularmente do intervencionismo vascular e falolle tamén 12 meses, pasou de 71 días a unha espera de 83 días. En o caso destas últimas probas das que lle falaba, pasamos no 2009 dunha espera de 62,4 a no día de hoxe 154,9 días de espere. Pero mira, mande aprobar unha lei de garantías sanitarias que precisa derivar a sanidade privada á xente para seguir facendo negocio. E ademais, as persoas que se negan a ir a unha empresa privada son castigadas, sancionadas, indo ao final da lista. E isto é un feito real, señor Feijóo. Vai a deixar de facer negocio coa sanidade e mudar ese ranking de privatizacións de Galicia? Tenga a palabra o presidente da Xunta. Grazas, señoría. Evidentemente, agora pode haber outra aportación no Diario de Sesións, considerando o Complexo Hospitalario de Vigo como unha obra faraónica. Como é natural, esta é a proposta de Izquierda Unida. Para nós, o Hospital Público de Vigo era unha necesidade faraónica, non unha obra faraónica. En todo caso, señoría, como vostede... Como a vostede lle dá igual decir unha cousa que a contraria, nun ranking de privatizacións que supoño que será o ranking que vostedes mismos sinalaron esta mañá, me gustaría darlle os datos oficiais. Vostedes supoño que confiará no barómetro sanitario do CIS do ano 2013. 82,5% dos galegos non está de acordo con vostede, porque entende que o sistema sanitario é bo ou bastante bo. Señora Díaz. É bo ou bastante bo. 12 puntos máis que no ano anterior. Por lo tanto, se os galegos consideran o 36% que mellorou a atención primaria, o 25% que melloraron as consultas hospitalarias, asistencia hospitalaria para o 33%, as urxencias para o 27%, señoría, de que Galicia me está falando vostede? Pero se non lle vale o barómetro do CIS, vamos a utilizar un que vostedes manexan. O barómetro da Federación de Asociacións para a Defensa da Sanidade Pública. Creo que aí teñen vostedes bastante poder. Pois ben, o barómetro último desta federación sinala que a Comunidade Galega e o Servicio Galego de Saúde é o sexto mellor puntuación entre todas as comunidades autónomas. Durante os anos do goberno bipartito estábamos no posto 15, 11, 13 e 13. E baixamos do posto 13 pola cola e subimos o posto 6 por arriba. De que me está falando, señoría? Pero,
Si quere vostede, señoría, utilizar outra información tamén de unha organización que vostedes manexan xunto con outros partidos, a Federación para a Defensa da Sanidade Pública, gasto real por comunidades autónomas. Galicia ten un gasto real por habitante superior á media de España e 250 euros máis por galego que o que gasta Andalucía por andaluz. Exactamente, señoría, ¿de qué me está falando de gasto sanitario público? ¿De qué me está falando de gasto sanitario público, señoría? ¿De qué me está falando de gasto sanitario público cando gastamos 250 euros, es decir, un 24% máis que na comunidade que vostedes gobernan? Reiterar. Mire, póñanse de acordo dentro, si son capaces de poñerse de acordo en algo, probablemente facendo unha asamblea en Vigo, póñanse de acordo si temos que darlle máis diñeiro, concerto de Povisa ou menos, o que non vale decir unha cousa e a contraria. Si lle digo este verao do mesmo xeito que vamos a adxudicar o contrato de construcción do hospital da Costa de Lugo, este mesmo verao vamos a adxudicar a obra do Hospital do Salnés. E, por certo, hoxe vamos a autorizar un centro de saúde máis. O centro de saúde de Gondomar. Espero, señoría, que Gondomar, Vigo, a Mariña Lucense e o Salnés non o consideren obras faraónicas. Moitas grazas, señoría.